Ola a todos, a agrupación local do BNG de Antas está a presentarvos unhas imaxes de como está actualmente Barbalde, un dos cabalos de batalla deste alcalde durante os 10 últimos anos, razón unha delas pola que non se lle podía aprobar as contas, votar favorablemente a conta xeral dos anos 2004, 2005, 2006 e 2007, e que hoxe vos presentamos para que comprobedes, xa que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, comprobedes como é o estado real. Sabedes que o alcalde, así o dixo por escrito nunha misiva electoral nas últimas eleccións xerais, alegaba haber gastado os cartos da venda dos pinos desta propiedade, que ele dicía 12.000 euros, ainda que hai valoracións que falan de bastante máis, en traballos de esbroce, de arranxo na vivenda, de mantemento en xeral. E como se pode comprobar nas imaxes, estamos ante unha casa derruída, un silvestramento de toda a zona do entorno e da propiedade en xeral. Ben, xa volvendovos ao pleno de onte, no que falamos de que a conta xeral non podía ser aprobada, unha razón polo da épica, hai outras razóns como é a conta xeral do Concello, a parte da empresa pública, na que o que se fixo foi non presentar as contas, senón unha amalgama de papéis que non teñen valoración en canto á contabilidade, xa que presentar folios con anotacións non é presentar unha contabilidade. Primeiro, porque non son fiables os datos, xa que se poden manipular, non son legales e, sobre todo, non teñen valor legal. Teríamos que falar de libros debidamente encadernados, porque así o prevé a ICALS, e diligenciados, que non se pudo facer, que o secretario interventor di que non fixo porque non se axuntou a documentación necesaria. A nós, durante os días que tuvemos que pa vela, as veces que fomos, tampouco se nos presentou, hai moi poucos pagos destes 4 anos nos que se tiñan os 4 pasos correctamente feitos, que son o famoso ADO: autorización, disposición, ordenación e conformidade ou xustificación. E ante esa situación nós non podemos votar favorablemente. Como dicirvos que desde aquí queremos fazer unha denuncia pública do estado de Barbalde e invitamos a alcaldía a que tome medidas oportunas para que non sexa en ningún caso esta propiedade a casa pasto do lume, xa que na situación que estamos correndo un grave risco.